londra, no meu digo cho eu. A londra é un nome en castelán. Recordade comigo, alondra. E lontra é un animal, e o nome lontra está en galego, non en castelán. En castelán, lontra dice nutria. Tamén vou vos dicir algunhas curiosidades para que sepades un pouco máis. As lontras chegan a vivir hasta 12 anos na natureza. Poden vivir ata menos se están en cautividade, ou se son ben tratadas e teñen un bo hábitat, poden chegar a vivir uns cantos meses máis. Tamén poden medir ata os 1,7 metros aproximadamente, o que equivaldría ao promedio da medida dunha persoa de 14, 15 ou ata 16 anos. Nadan hasta os 12 km por hora. Aparte de isto, tamén son comadrexas. Bueno, comadrexas. Teñen 4 especies, as canadensis, as provocax, as longides e as felinas. Estes nomes vamos parecer raros, pero que son son parecidas todas. Espero que aprenderades un pouco máis sobre as lontras e que aprenderás a diferenciar entre londra e lontra.